segundo padrón de habitantes elaborado por el OIDE, somos 2.671 galegos e galegas menos que no ano 2008. Isto é, somos unha sociedade en regresión demográfica. Isto é grave, pero o terrible é que o país desangrase precisamente por onde debería estar o seu futuro. Porque hoxe en Galicia hai 75.048 mozos menos que hai 4 anos. Isto é, dende que vostede é o presidente da Xunta de Galicia. Perdimos a máis do 16% da poboación entre 16 e 30 anos, algo que se semella máis propio dun país logo dunha catástrofe bélica que a dun país normalizado. Somos un país que se queda sen xente nova e, polo tanto, quedámonos no futuro. Hai, sen dúbida, razóns históricas, demográficas, sociais e de outro tipo que están na orixe deste gravísimo problema e que pon en cuestión a da propia existencia do noso país no moi longo prazo, mas que xa nos está a debilitar enormemente no presente. Mas hai, sobre todo, unha razón económica, o seu fracaso na xestión da economía e do emprego. Un fracaso que ten un duplo efecto. Primeiro, condenar a xuventude galega cara a mesma emigración que xa sufriron os nosos avós na ditadura franquista. E o segundo, non ser quen de atraer inmigrantes a Galicia pola falla de oportunidades de emprego, o que provocou que a dinámica demográfica de Galicia sexa das peores de España. ¿Sabe vostede que dende que comenzou a crise o número de persoas menores de 34 anos con traballo en Galicia reduciuse en 146.000, que case todo o emprego destruído concéntrase nos menores desta idade, que a xente moza é expulsada do mercado de traballo? Vostede non o sabe ou non o quere dicir, ou o peor, ata nin lle importa, pero a realidade é que dende que vostede é presidente se destruiu o 75% dos empregos ocupados por xóvenes de idades comprendidas entre 16 e 19 anos, ou o 53%, señor presidente, dos que teñen entre 20 e 24 anos, e o 30% dos que teñen entre 25 e 34 anos. Ante este drama demográfico, señor presidente, ante un país que perde a sangue nova da súa xuventude ao condenar a emigración, a pregunta que lle formulo é: por que sucede isto? E o máis importante, señor presidente, que medidas vai a tomar vostede agora que leva xa 4 anos e 100 días de aquí en adiante para parar esta derrota demográfica que estamos a sufrir neste país? Rógolle que, como lle dixo ao señor Vázquez, efectivamente centro debate en Galicia e os galegos, e a ver se así construimos un país novo de aquí en adiante.